tarde, benvidos e benvidas a unha nova edición de Conversas Biosbardia, os oficios do libro, como sempre na librería Cartabón, que é a nosa orgullosa patrocinadora, e que hoxe hai que acordarse dela tamén porque volve estar finalista nos premios Follas Novas a mellor, non sei exactamente como é o nome da categoría, creo que como espazo que mellor recomenda a lectura ou algo así. Desde hai un par de anos cambiaron o nome das categorías, pero en calquera caso, moitas felicidades por estardes aí. Esperemos que este ano, por fin, se faga xustiza e vos dean o premio Follas Novas. Hoxe temos connosco a Blanca Riestra. Benvida, boas tardes. Antes de nada, de empezarmos a conversa, que como sabedes, pois temos prácticamente hora e media por diante, non? Para comentar toda a túa trayectoria vital e profesional, unha pequenísima presentación. Blanca naceu na Coruña no ano 1970, doutora en Filoloxía Hispánica pola Universidade de Borgoña, que é unha cousa así que xa soa moi ben, e de feito, esa relación con Francia mantense. De feito, hoxe é profesora de francés no ensino secundario na Coruña, sí. E entre mentres, pois, viviu vicisitudes, algunhas das que falaremos, como por exemplo ser directora do Instituto Cervantes de Albuquerque, Nuevo México, antes de que fose famoso Albuquerque por Breaking Bad e outras cousas. Foi directora literaria dunha editorial en francés, por suposto narradora, poeta. Ata o 2015 ganaches varios premios, como o Premio Torrente Ballester en Lingua Castelá, ganaches o Premio Ateneo Joven de Sevilla, creo que en dúas ocasións. Joven e non joven. Hai dous, sabes, sí, que era que lle cambiaron o nome cando se fixo maior o premio, pero hai efectivamente o Ateneo de Sevilla Joven e o Ateneo de Sevilla Normal. Despois, a partir do ano 16, empezaches a publicar en lingua galega, e xa ganaches con Noar Compostela, ganaches o Premio da Voz de Galicia de novela por entregas, e no 2021 ganaches o Premio Blanco Amor con esta de Aquí empezou o mar, que esta inicia unha triloxía, vamos a chamar así, como mariña, ou despois podemos falar dela, que se completou primeiro con Tritón, da que foi un editor, e agora esta que creo que é a túa última obra publicada, ¿no? Que é esta das augas interiores. E en galego tamén está a túa primeira novela, que saíra en castelán, sí, que é Anatole Dous Máis, que escribiches prácticamente cando eras unha adolescente, muy casi. Buena, sí. Pero che parecimos ir un poquinho máis atrás aínda. Vale. Eu cando eu escribín unha novela ambientada máis ou menos nesa época da Restauración, descubrí un señor que sabía que existía unha rúa que era creo que parente teu, que é o Marqués de Riestra. Efectivamente. É dicir, tú ves desa liñaxe. Era o meu avó, sí. O segundo Marqués de Riestra, e o primeiro o meu bisavó, sí. Eu son a filla pequena do fillo pequeno do segundo Marqués. Así que quedaxe sin ningún tipo de opción ao título. Somos consecuencia dunha ruína, sabes? Son a pequena do pequeno, imagínate. Non sei como é medrar, pois nunha familia que supoño que polo que tú me contas, pois home, unha familia de clase acomodada, non? Bueno, xa che digo, o meu pai pensa que o Marqués de Riestra, que efectivamente Maura dixo nunha época que en Galicia había tres provincias e a cuarta que pertenecía ao Marqués de Riestra. Foi un señor moi poderoso, que tiña fábricas, que tiña moitos cartos, a banca Riestra, que logo foi o Banco Pastor, pero arruináronse. Entón, eu quero dicir, eu non vivín as lembranzas e as saudades de unha época dourada. Son filla dunha decadencia, como era o meu pai. Entón, bueno, efectivamente circulan toda sorte de historias, lendas. Parece que era unha xente moi bondadosa e que... Bueno, eu quero creer iso, non o sei exactamente, pero creo que levaban os cartos con certa dificultade. De feito, arruináronse dun xeito moi doado, non loitaron para nada contra a ruína, porque eu creo que como eran moi religiosos, crían realmente eso de que non hai nada máis difícil que un rico entre no reino dos ceos, non? No reino dos ceos é tan difícil como que un camelo entre polo ollo dunha agulla, que di a Biblia. Sí. Entón, creo que vivían o seu privilexio de xeito un pouco atormentado. Entón, bueno, que herdei moitas historias, certa, seguramente, bueno, sí, nostalgia dun status perdido, e tamén, pois, o gusto pola cultura. Sabes que naquela época
rodouse na Caeira, porque a finca dos meus avós estaba na Caeira. Miss Leida, a primeira película en galega, non? Circulan, creo que o Museo de Pontevedra colgou o metraxe inteiro, está en internet, é posible velo, e un dos actores foi Castelao. Quero dicir, Pontevedra naquela época debía de ser unha pequena sociedade moi especial, cun gusto pola cultura tamén, esta media xeración nosa ali metida, non? Bueno, o meu avó, o meu bisavó foi o que instalou a luz en Pontevedra. Creo que foi unha das primeiras cidades da península que tuvo luz eléctrica. Era a época do enamoramento polo progreso, non? Por ese fantasma do progreso, dos avances tecnolóxicos tamén e todo iso, non? E iso quedou, máis nada. Desapareceu todo. Se vas a Pontevedra é curioso porque quedan efectivamente os nombres de algunhas rúas, pero non hai trazas de prácticamente da familia. Eu estive con Mercedes Cornillón, que é moi amiga miña, e de Pontevedra. Estive no cemiterio buscando algún tipo de panteón ou de tumba. Costounos moitísimo traballo, atopar algo, non? Bueno, pois é así o paso do tempo, non? A historia ás veces é dura. E ese devanceiro do que falas, que era arquitecto e escribía óperas, é tamén desa... Non, ese do outro lado. Sí, é o pai da miña nai, Eduardo Rodríguez Losada. Un señor bastante especial, ilustrado, galego, amigo de Cabanillas e tal, republicano pero de dereitas, moi relixioso tamén. De feito, a maior parte das súas fillas meteronse monxas, o cual pareceme un pouco sospeitoso, por dicir algo, non? E tal. Pero bueno, era un señor efectivamente moi artístico. Quizáis por aí nos veñen, na miña familia temos unha vea así un pouco tola, artística, que partillamos bastante xente, non? Na miña familia, os meus irmáns, teño varios irmáns pintores, o meu irmán editor, irmán. Bueno, era, efectivamente, foi arquitecto. Moitas dos edificios que, se ides por Coruña, modernistas, tan fermosos que hai, fixos o meu avó. Pero o máis curioso que el era un arquitecto non vocacional, porque era realmente un músico vocacional. Entón estaba, parece ser que todo o tempo na sala de estar con invitados, no piano, entrante con compoñer. Estaba enamorado completamente de Wagner, escribiu bastantes óperas con libreto en galego, dende logo. E tamén gustaballe moitísimo Bach, entón ten moitas sinfonías tamén de inspiración un pouco, pois, sí, de tipo barroco, etc. Un personaxe bastante raro. Eu non lle teño moita simpatía, non debo dicilo aquí, pero é verdade, porque pareceme que foi un señor, non o coñecín, moi estricto. Digo por como educou as mulleres da miña familia. Bueno, hai que pensar tamén que, claro, era unha época un pouco complicada, pero bueno, eu non sempre penso que tamén Coruña naquela época era unha cidade antes da guerra, coa República, que era vibrante, chea de modernidade tamén, onde as mulleres fumaban, enchían os bares. Quero dicir, para mí é a época tamén onde en Madrid estaba María Zambrano, moitísimas mulleres que estudiaban e que facían cousas, non? Entón, aínda que sei que nesa España tan extraña convivían moitos xeitos de vivir distintos, un non pode evitar tomar partido, en certo modo, claro, non? E pensar que as cousas podían facerse de outro xeito. E creo que a xente que ten, ademais, unha familiaridade coa cultura, quizáis creo que ten máis obrigas de tomar partido ético na sociedade da súa época, non? Entón, nese sentido, non quero dicir nada, pero claro, eu creo... o problema é que é moi difícil decir isto que vou dicir. Eu creo que eu tería feito as cousas de outro xeito. O que pasa é que creo que non se debe de dicir, porque non temos nin idea de como faríamos as cousas nós, depende que épocas, non? Porque, bueno, cada persoa é un mundo e as súas circunstancias, o seu contexto. Aí está.
Comentámesme agora mesmo que na túa familia, é dicir, entre os teus irmáns, que hai unha vea artística. Sí. Non sei se ven dos vosos pais, é dicir, que iso máis ou menos como mastes na casa. Non sei como os teus pais eran en relación á cultura. Sempre houbo libros na casa, tiñamos esa presencia efectivamente do avó músico que a miña nai falábanos moito disto e tal. Ademais, sabes que miña nai era curmá de Cela Ajá. por parte de Trúloc. A miña nai chamábase Rosario Rodríguez de Losada Trúloc. A súa nai, que era inglesa, era irmá do pai da nai de Camilo José. Ajá. Entón, a ver, esa presencia tamén estivo sempre, sabes? A presencia da nosa familia, hai moita xente que fai cousas, temos por enriba, cando foi premio Nobel, temos unha familia, un Nobel e tal, e non sei cantos. Cando eran novos, os meus pais trataron algo a Cela, logo xa non tanto, porque convertiuse nun personaxe público demasiado rechamante, importante, demasiado, ¿no? Pero bueno, eu creo que eso estaba aí. Despois tamén eu creo que algo, non sei, ia dicir algo xenético, non sei, pode que a miña sobriña, que é fotógrafa tamén, estiven con ela outro día, o seu pai era o meu irmán Javier, que morreu hai anos, era pintor, e falamos con un pouco de resquemor de que creemos que a vea artística e o alcoholismo que circula na familia ven da parte da miña nai, no? Dos Rodríguez Losada Trúloc, etc. Xa. O meu, teño dous tíos tamén que foron pintores non que non tiveron éxito, porque claro, combinaban un pouco esta dificultade de sobrevivir nunha sociedade onde tes que facer outros traballos, claro. Non? Claro. Entón, todos eles, de feito, os meus dous tíos que eran pintores, eran arquitectos, os dous tamén, como o meu avó. Eu teño unha irmá que tamén pinta, que tamén foi arquitecto, sabes que arquitectos hai bastantes. O meu irmá, eu estou convencida, Eduardo, estou convencida de que a súa vocación é de escritor tamén, no? De poeta mesmo, pero fixo outras labores e logo decantouse pola edición e tal. Creo que todos temos aí algo que nos leva por vías complicadas, en moitos casos ás veces destructivas, porque os traballos artísticos todos sabemos que son moi complicados e ás veces insatisfactorios cando non tes os resultados esperados, claro. Non? Son traballos moi a longo termo que implican dificultades económicas e sociais, etc., e ao mesmo tempo que te comen a cabeza de xeito complicado, non? E bueno, pois así o tema. A miña filla, afortunadamente, non lle gusta nada ni a literatura, ni nada. Afortunadamente. Ni a arte. Non, creo que é máis saudable da cabeza. Creo que está bastante ben, pareceme ben. Dis afortunadamente, sí. Pero seguro que ainda lembras cando na infancia pensaches por primeira vez en ser escritora. Eu lembrome sempre querendo escribir, pero mirando con distancia, non sei se me parece ben. Claro, quero dicir, eu sempre estive obsesionada cos libros dende nena, lía, e enseguida empecé a vivir nun mundo paralelo do que aínda non saín, non? É unha especie de tolemia que te sitúa no mundo dun xeito un pouco tangencial ou en conflicto tamén coa realidade, co mundo práctico, non? Bueno, sí, que me lembro perfectamente. Lembrome perfectamente de que lía e de que de seguida quisen escribir os meus propios libros. Pero lembrome sempre tamén de que foi un camiño ata mesmo agora moi complicado. Moi complicado. Pero complicado en que sentido? Complicado Faloche por todo. Como nesa ilusión de querer ser escritor. Non, complicado porque ti saberás, escribir é moi complicado. Escribir non é, un non nace e di, quero escribir e escribo, non. Escribir hai que aprender a escribir e non se aprende a escribir en un ano. Non vas a universidade e aprendes a escribir. Escribir é un traballo para sempre. Escribes un libro e te saen máis ou menos e tal, e logo tes que escribir outro porque non é dabondo, tes que cambias de... Nunca é suficiente. Entón é un camiño de insatisfacción que supoño que en certo modo tamén conleva
algún tipo de contrapartida, porque senón non seguiríamos aquí. Isto de ser como unha especie de amor e odio, non? Que te trae satisfaccións cando rematas, pero que logo hai que volver outra vez, é como Sísifo, non? Sí, é verdade, empurrar. Un castigo empurrar. divino. É un castigo, sí, sí. Eu creo que é un castigo para todos. Eu creo que mesmo a xente que ten moitos éxitos sociais e económicos cos libros, ao mesmo tempo tamén ten a súa parte de non vemos a outra cara do seu traballo, sí. Pero entón entendo que ti, cando, por exemplo, tes unha novela na cabeza, Sí. supoño que é como especie como de obsesión que te está aí martelando ata que acabas ese traballo, algo así, ¿no? É dicir, é algo que necesitas estar... Eu estou sempre pensando en que vou escribir próximamente. Bueno, efectivamente é un pouco un castigo, pero tamén hai que recoñecer que é tamén unha sorte, non? Porque non sei quen era que dicía, creo que era Nietzsche, dicía, non? Que alguén que ten algo que facer, iso, unha obriga que facer, que tira de ti para sempre. Da igual, podes pasar por calquer tipo de dificultade porque tes un gancho que tira de ti, non? Entón é un pouco iso. Pero se eu estou sempre pensando, rematei un libro hai un par de meses e xa estou dando a cabeza ao seguinte. O que pasa que escribir é exixente tamén, mesmo físicamente, aparte eu traballo noutras cousas, como moitos de nós, non? Bueno, eu creo que vou citar a Yolanda Castaño, que tamén é amiga, que di que a maior parte, os mellores cerebros da nosa xeración están consagrados a ensinar, a deprender os rapaces o substantivo, sabes? Non, que creo que quemamos moitísimas das neuronas facendo traballos alimenticios, iso é así. E claro, as poucas neuronas que nos quedan logo, intentamos metelas noutras cousas e é difícil. E como compaxinas? É dicir, és unha persoa que intentas escribir todos os días, esperas a fin de semana ou as vacacións porque tes máis tempo? Cal é a túa rutina de preparación, por exemplo, desa novela que acabas de terminar? Cando estou metida nun proxecto, teño que facer canto teño tempo. Entón, polas tardes e mesmo as fins de semana. Pero, en xeral, non escribo todos os días. Intento non facelo. Cando estou metida nun traballo, teño que facer, o sea, nun proxecto, non me queda máis remedio. Pero non son desta xente que de cando me leo os días de moitos autores e digo, ai, pero que envidia, por Dios, tipo Pérez Reverte ou non sei, os autores do boom, que tiñan unha muller que lles facía todo iso, non? E tal, e que din, me levanto ás 9, escribo hasta as 12, ou leo a prensa e desayuno ata as 11, logo escribo ata as 12, logo vou dar un paseo, e logo como durmo a sexta e leo pola tarde na cadeira do estudio e tal, e logo pola noite vou dar un paseo por... Non podo facer iso. Teño que coller o que o que fica, que non é fácil, non? Iso que se chama agora a xanela de oportunidade, non? De cando é xanela de oportunidade, ala. Horrible, sí. De repente está todo en calma, está a casa en calma, e ala, podes escribir. É así. De xeito teño que recoñecer que o instituto eu levo o ordenador e cando estou en épocas así que teño que facelo, saco o ordenador, se teño unha hora libre tal, e intento poñerme na sala de profes pero concentrarse é complicado. Pero bueno, intento, sí. Así que a musa ten que aparecer sí ou sí. Claro, non tes máis remedio, efectivamente. E es das que vas construindo o relato na cabeza? Es destes que outro día lle escoitaba a Laszlo Krasznahorkai, bueno, que espero dicirlo dito ben, ganou o premio Nobel, que dice, eu primeiro escribo as primeiras 50 páxinas enteiras na miña cabeza e depois simplemente teño que colocar no papel, que quedei alucinado a memoria que ten ese home. Sí. Non, e aínda, se queres que che diga a verdade, aínda non sei como fago. Dende logo non fago estruturas, tipo escaletas e cousas así, eso non o fago. Pero creo que quizáis o que pasa é que teño máis ou menos algunha situación que me vai aparecendo da novela e quizáis o final. E logo métome, vou situando os personaxes e logo vanse eles relacionando e tal. É verdade que eu corrixo moito, pero corrixo tamén de recolocar as pezas, non sabes? De cambialas. Porque, o sea, a estrutura me interesa moito, non? A idea de que ten que estar equilibrado todo iso. Ou seja, que digamos que teño máis ou menos idea de cara a onde vou, pero non de como vai ser. E quizáis de determinadas sensacións ou de que vai o texto así dun xeito un pouco vago, non? E tal.
Necesitas construir o escrito unha vez escribes. Claro, iso é. Entón, eu traballo moito con material xa feito, non sei como che dicir, me parece moito máis fácil construir unha novela tendo xa material que de cero. Claro. Fai o noso amigo Premio Nobel. Non, eu preciso material, é como unha especie de collage ou de puzzle que vas movendo os cubos, non? As pezas. Falábamos antes de que nin lembras cando decidiches ser escritora, supoño que por iso decidiches estudar filoloxía. Ainda que polo medio creo que fixeches un par de anos de dereito, non? Sí, foi terrible, moi tráxico. De feito, eu quería facer clásicas. Como o noso amigo común Xurxo Souto, que fixo clásicas, sí. Eu era unha vocacional de latín e do grego, a mí encantábame iso, os clásicos, pero claro, meu pai non me deixou nin de broma. Parecíalle que non había futuro. Levoume a ver a varios amigos seus, entre eles Isidoro Millán, que xa faleceu, que eran profesores de clásicas, e todos dixeronme que non fixese clásicas, convencéronme, e non fixe clásicas. Entón, prácticamente convenceume de facer dereito. Ele era abogado, fixen 2 anos, era espantoso, non me gustaba nada. Despois de moito chorar e tal, deixáronme cambiarme a filoloxía, pero non a clásicas. A cousa que lles parecía máis razoable que foi hispánicas, que tampouco era a miña vocación, xa. Non. Pero bueno, a verdade é que logo marchei a Compostela e foron os anos máis felices da miña vida. Bueno, foi un cambio tan maravilloso. Lémbrome daquelas aulas cheas de poetas. Os meus compañeiros escribían todos. Pasei de non coñecer a ninguén que lle gustasen os libros a estar de repente unha aula onde, pois, facíamos recitais todo o tempo e tal. Eu empecé a escribir en galego, de feito. Sí. Colaboraba na revista da universidade, que era Olisbos. Sí, a mítica Olisbos. Olisbos, efectivamente, facíamos uns recitais así moi graciosos, así de poesía erótica, moi pasábamolo bárbaro e tal. E tan bárbaro pasaches que encontraches o magma para escribir a novela esta de Anatole Dous Máis. E Dous Máis, sí, e escribí que non sei ata que punto é o reflexo daquilo que ti vivías naquela época. Era unha novela sobre o enamoramento da cidade, o enamoramento grupal dos meus compañeiros entre nós, que nos queríamos tanto, e da literatura, non? Do descubrimento da literatura, que non falábamos de outra cousa. Estábamos todo o día nos cafés falando de literatura, era horrible, como tolos. Foron uns anos maravillosos. Eu creo que non sería escritora de non ter marchado a Compostela, porque non me parecía posible, porque non coñecía a ninguén da miña quinta que fixese algo parecido. Parecíame imposible, non? E despois tiña moitas dificultades tamén para falar de literatura, porque non tiña en Coruña non había ambiente ningún literario. É verdade que agora, pensando na distancia, eu vivín a época como espectadora do grande grupo poético de Amor e Desamor, Lois Pereiro e toda esta xente, non? Miguel Anxo Fernambello, eu estaba tola por Miguel Anxo Fernambello. Era unha rapaza pequena, a mí non me gustaban os cantantes de reggaetón, a mí gustábame Miguel Anxo Fernambello. E bueno, íbamos a recitais aí detrás de rapazas pequenas, eu e unha amiga. É verdade que había un ambiente, pero parecíanos tan lontano, eran maiores, claro. Inalcanzables, non? Claro. O que tamén é un pouco extraordinario, non só que fagas unha novela tan nova, que normalmente os novelistas sempre son un pouco máis herodios, senón a repercusión que tivo esa primeira novela. Bueno, a ver, eu creo que non hai tanto misterio. A novela publicouse en Anagrama. Anagrama, claro, sí. Anagrama tiña moita importancia no mundo cultural nese momento, mesmo agora e tal, e tiña moita repercusión. Eu creo que non quero ser modesta, pero as tan boas críticas que tivo no seu momento tamén estaban influenciadas porque era unha primeira novela dunha rapaza nova que aparecía en Anagrama, non? E tal, non sei. Claro, pero a cuestión é como chegas a Anagrama. Bueno, que ten historia iso. Como xa pasaron moitos anos, vou non contar. Pois mira, eu estou convencida de que se eu mandase a novela directamente a Anagrama non a terían publicado nin de broma. O que pasa que por entón
a ver se non me matan, por entón, o meu irmá Eduardo era mozo, ou saía, con Blanca Andreu, a poeta, a Sí. viúva de Benet, que vivía en Coruña por entón. E entón, algún día, eu deralle o manuscrito ao meu irmán, que estaba pola súa casa e tal, e ela caeu sobre o manuscrito. Eu non tiña non se me ocurriu para nada pasar yo ni a ela, ni a meu irmán, sí. Leu, no, e pareceulle, gustoulle un montón, entón decidiu mandarlo directamente a Jorge Herralde. Entón, Herralde dixo que sí, inmediatamente, claro, porque era, non sei, seguramente porque non se lle ocurriu decirlle que non sei, non? Bueno, eso todo hai que poñelo na parte esa de modestia que nos estás dicindo, pero non sei, mira que non haberá episodios parecidos que lle pasasen a Herralde. Eu creo non sei, eu creo que moitas cousas, non sei, é verdade, vou dicir algo, pero pode que non teña razón, ¿no? Pero creo que moitas cousas teñen que ver con no mundo cultural e tal, teñen que ver con determinados xogos de poder, tramados, etc. É verdade que despois atopamos cousas, non me quero ir polos cerros de Úbeda, pero polos biosbardos, pero é verdade que logo atopamos efectivamente feitos uns éxitos editoriais impresionantes que parecen verdadeiramente auténticos, non? Non vou dar nomes, pero hai unhas rapazas novas, por exemplo, agora, que están tendo uns éxitos de ventas que parecen verdadeiramente auténticos e que son de quitarse o sombreiro, claro. Entón, bueno, pode que exista a convivencia entre esas dúas realidades, non? O inesperado e o programado. Ou non sei. Claro, pero eu sempre digo o mesmo, efectivamente, eses episodios pasan, pero o tempo é un xuizo implacable. É dicir, se ti fixeras iso, se conseguiras, bueno, a través deses contactos o que fose, publicar en anagrama, pero aí acabase o conto, e a partir de aí a túa carreira literaria esmorecese, pero ti tes aí algo que te defende, que tes unha serie de obras, unha serie de recoñecementos e unha trayectoria, é dicir, estás aquí. Entón iso está aí para defenderse, sabes? Pues, Decir, a ver, eu estou moi contenta da miña trayectoria. Por exemplo, estou moi contenta de non ter tirado a toalla nunca. Quero Claro. decir, eu levo escribindo, xa non sei canto tempo, 30 anos, máis, casi 40, pode ser. E nunca pensei en deixalo, nunca. As cousas ás veces van mellor que outras e tal. Creo que nese sentido a miña coherencia e ir sempre publicando e tendo ás veces maiores éxitos que outras, gañando premios e tal, pois dende logo non teño eso, estou satisfeita coa miña trayectoria. O que máis me interesa as cousas que fago, quero decir, ir mellorando no que estou a facer, non? Porque despois eu sei moi ben, como sabemos todos, que o exterior vai e ben. claro, ¿no? a iso me refiro. Claro, si estuviésemos pendentes da repercusión exterior, mal iríamos, ¿no? Porque É que eu creo que a xente, a ver, os que nos escoitan seguramente estarán, se nos escoitan e van pasar hora media connosco, é porque se interesa o mundo do libro, non? Pero moitas veces a xente que non está próxima a esta industria non se dá conta do frágil que é, do efémera. É dicir, hai moitos escritores que ainda están hoxe vivos, que foron moi exitosos no pasado, que hoxe non os lee ninguén, que as súas novelas pasan sen pena nin gloria. Xente que hai nada estaba catapultada e eran grandes promesas, que hoxe eu creo que publican un libro e ninguén o sabe. É dicir, que ás veces iso a xente ten que sabelo, que non en plan chegar e encher, senón que hai que despois, sempre se di que o problema non é a primeira novela, senón que é a segunda novela. Iso é. Claro, E a terceira e a cuarta. exactamente, seguir, claro. E despois, sí. e isto non o digo como editor teu que son, pero a túa literatura non é literatura doada, non é literatura que intente, por así decirlo, tocar o tema máis candente, nin balsamizar a sociedade, nin de repente, é dicir, a túa literatura é unha literatura primeiro moi persoal, moi subxectiva, que vai por a ti che dá gana, e que se enfronta co propio lector desde ese punto de vista, é dicir, se me queres ben onda a min, non vou ir anda ti. Iso é. Eu non busco lector, eso está claro. Claro. É verdade que ao longo do tempo o meu mundo foise construindo. Eu teño xa un mundo que mesmo se quixese deixalo para irme á feira dos veciños, non podería. Claro. Eu teño o meu mundo e teño que ser leal ao meu mundo. Non podo facer unha cousa que non sexa o meu. Que cando un ten claro o que ten que facer, non pode facer o que está de moda. Claro. Iso é o tema. Si non se te ocurre, pois o entendo, non? Pero se non se te ocurre sobre que escribir, pero quero dicir, no meu caso, como teño xa un camiño
tan feito, e agora xa son maior tamén, e as cousas están cada vez máis claras para min, non? Entón teño que seguir no meu, non? Exacto. Iso é o sentido. Pero bueno, o que che ia dicir tamén, ti dis que sí que é difícil e tal, dun tempo a esta parte dinme de conta dunha cousa que hai uns anos non tiñamos nin idea, que é o tema do componente de xénero, de xénero non literario, de xénero Sí. muller-home, non? Claro. Que para as mulleres ser escritor é moi complicado, moi complicado porque nos educaron no silencio, efectivamente, en ser en estar caladas, en ser complacientes, en dar a razón, en non manifestarnos, en non significarnos. Entón, escribir, pero bueno, supoño que outras cousas tamén que impliquen exposición pública, son como ir en contra da nosa educación, de como nos adoctrinaron, non? Entón, aí existe unha violencia que hai que sobrepoñer, hai que combatir, non? Entón, nese sentido, ti falas dos autores que só escriben un libro ou que desaparecen. Non te podes imaginar a cantidad de autoras que hai que desaparecen. Claro. Eu teño amigas que deixaron de escribir a raíz dunha crítica mala. Porque, claro, despois está todo este tema da fragilidade do ego femenino, si queres, non? Porque o ego masculino foi educado de tal xeito que parece que é moito máis forte, máis resistente, pero nós temos a grande dificultade de que temos efectivamente que reafirmarnos e que ser fortes, non? E ter as cousas claras. E iso é un camiño de toda a vida. Xa. As rapazas novas teñen que saber isto, non? Bueno, xa te digo que eu coñezo, teño amigas que non foron quen de superar aparecer mal no xornal, sabes? Cousas así. Bueno, entón, nese sentido, eu síntome francamente moi orgullosa de ter aguantado todos estes anos. Eu espero que hasta a miña morte, sabes? Dame completamente igual o tema. Creo que é un combate mesmo político, quero dicir. Xa. É un combate político, un combate polo discurso. Estamos a combatir polo discurso. Creo que non hai acto máis político para unha muller neste momento que, bueno, hai outras cousas que escribir, ia decir, non? Pero seguramente tamén manifestarse, sair, poñerse fora, sair noutros eidos tamén, pero ser capaz de levantar a voz, non? De manifestarse e decir eu, non? Eu tamén son unha persoa, non? E teño un ego e vou dicir o que penso. A famosa maldita síndrome da impostora, ¿no? Que está tan aí, tan forte. Terrible, terrible. Eu lembrome, non sei se te lembras ti, que creo que na Cea do Blanco Amor ti me contaras que tiñas a idea de facer unha colección de obras de mulleres. Sí, ya está feita. Está feita, sí. Pero que tiñas dificultades para encontrar autoras, me dices. Sí. Claro. Sí, de feito, habendo esa porta aberta, claro, eu recibo, pois, 80% das propostas que nos chegan son de homes. Claro, iso é curiosísimo. E moitas propostas de mulleres son en plan, non estou segura, que claro, isto tal, ainda teño no caixón. Iso. Sí, iso pasa moito. Non quere dicir que as mulleres non escriban, é que non se atreven a sacar as cousas. Sí, é como que teñen un autorrepresión moitísimo máis forte que os homes. Os homes escriben unha cousa, xa está. Sí, son estupendo. Ardeñe no caixón, pero si, iso é unha cousa, a ver, non é xeral, que non lle pasa a todas as mulleres, a todos os homes, pero é unha cousa que sí, que ves que hai unha inercia, lógicamente polo que dicías ti antes, hai unha educación aí que desafortunadamente pasan os anos pero non cambia, porque coas rapazas novas eu polo menos non percibo que haxa un cambio. Non, porque segue habendo o mesmo, é dicir, unha especie como de peso de que isto non está preparado, que isto ainda non está listo. E despois ves que nos rapaces, non? Rapaces de unha facilidade de... Hai que cambiar o xeito de educar os rapaces. Estamos niso, pero é complicadísimo, Sí. A ver, non falo deste ámbito en xeral, quero dicir, en concreto, en xeral, sí, eu noto que hai certos retrocesos. Sí, a ver, aí andamos. Que ves que cousas, comportamentos que mellor na nosa xeración, non? Son 7 anos máis novo que a ti, pero bueno, máis ou menos somos da mesma xeración, que parecían que estaban superándose e agora ves que te encontras cos mesmos problemas, non? Bueno, a ver, hai que ver. Eu creo que as rapazas están polo menos máis informadas do que estábamos nos. Saben xulgar determinadas cousas que nós non teñamos nin idea. Non teñamos as ferramentas, nos parecía todo estupendo, todo moi normal, normalizábamos todo tipo de violencias e de situacións de desigualdade. Agora creo que as rapazas polo menos chaman as cousas polo nome, logo a ver o que fan con iso.
Xustamente xa que sacas, iba Sí. comentar noutro momento, pero xa que sacas agora, eu creo que é oportuno. Ti, desde moi nova, vives nese ambiente cultural, é dicir, da literatura hispánica daquela época onde ti empezas, ti tes acceso a chamar así, o Star System literario. E non sei como se vivía iso, porque falando de xente de máis ou menos da nosa xeración, falan moito desas violencias un pouco xordas ou máis ou menos asumidas, non? Ti nomeabas a Camilo José Cela, home, ten fama de ser un tipo bastante ríspeto coas mulleres, por exemplo. E non sei se o recordas ese feito de ser muller e de ser nova nese ambiente, se realmente te sentiches desprazada ou incómoda. Eh, Mira, isto falo bastante coas miñas amigas e tal, porque nós tivemos unha como unha epifanía co tema do Me Too, coa cuarta vaga de feminismo, porque, bueno, na miña época, eu lembro cando eu empecé a escribir, o feminismo non estaba para nada de moda. Había como, cando estudié en Santiago tampouco, quero dicir, había como unha especie de idea de que xa estaba todo acadado, que non había desigualdade, que éramos todos compañeiros, e que, bueno, que era unha tontería, que o feminismo era algo de mulleres maiores, medio hippies, cando nós éramos punks. Entón, o hippismo non nos gustaba, claro. E tal. Bueno, entón nunca fomos feministas. Lémbrome que incluso interpretar como algo insultante que che invitasen a participar nunha antoloxía de mulleres, non estaban nada ben visto por entón, non? Pero eu tiña moitísimos amigos escritores de sempre, bueno, en Santiago, pero logo despois cando marchei a Madrid tamén, moitos amigos cos que me levaba moi ben. Nunca tive ningún problema de violencia. O que pasa que cara aos amigos, cara tamén aos editores e ao mundo cultural, logo me din de conta que mesmo se non experimentei unha violencias estereotipadas, sí que había algo que a mí me parecía que estaba moi ben, pero que era algo malo, porque era paternalismo. Eu sempre me vin tratada con paternalismo, como se fose a eterna irmá pequena, sabes? Pola crítica tamén. Sí. A mirada da crítica sempre foi paternalista cara a min e cara as miñas compañeiras. Nos trataban como se fósemos mascotas, non? En cambio, os homes, mesmo se eran máis novos que nós, ou o que sexa, quizáis tiñan, bueno, teñan o feito de ser homes, e despois que o seu, parece que o aspecto do home fai que, porque enseguida estaban calvos ou tiñan barba, iso dáballes un porte de respetabilidade que nós non tiñamos. E bueno, entón eu sobre todo síntome que foi víctima dun paternalismo de que non nos tomaban en serio, non? E tal. E despois que eu creo que tamén é consecuencia da educación, que as mulleres nos educaron para ser moito menos ambiciosas. Entón eu vexo que os meus compañeros estaban completamente centrados no seu traballo, e en cambio as mulleres parece como que estábamos un pouco despistadas. Quero dicir, era como se a vida privada se metese sempre polo medio das mulleres. E bueno, xa non che digo cando logo para as que tivemos fillos. Entón xa aí, cando tes parella e fillos, as cousas empezan a descolocarse dun xeito absoluto. E todo que para os homes sigue sendo unha prioridade, para ti xa non o é, non pode selo, non? E mesmo ti mesma o quitas de que sexa unha prioridade. Sí. E bueno, eu creo que eso foi a historia da miña xeración, de xeraciones anteriores, e supoño que de moita xente máis nova agora. E bueno, pero bueno, a crítica sempre foi insoportable coas mulleres da miña xeración, dunha falta de respeto absoluta. Hemos caminado un poquinho cara atrás outra vez. Gustaríame saber onde nace esa fascinación por Francia. É dicir, cando ti, non sei como é a cousa, se acabas a carreira en Santiago e de repente xa marchas para Francia, non sei ben cal é o proceso para que acabes na pomposa Universidade de Borgoña. Pois mira, é curioso porque justamente pedíronnos no instituto que désemos o nome dun libro, o libro que nos marcou de adolescentes. E o meu libro, xa o dixen moitas veces, foi As iluminaciones de Gambó, pero traducido ao castelán, publicado por Visor, por entón, traducido ao castelán por Citio Vitier, un poeta cubano, nos anos 80. Ese libro estaba na miña casa, tiña a miña irmá Teresa, que era maior que a min, na mesilla de noite e tal, e eu non parei ata conseguir entender algo, porque abrín e non entendía nada, ata que conseguín
sacarlle algo, porque era un libro como completamente impermeable, ¿no? Entón, a partir de aí, entrei un pouco a literatura francesa, a poesía francesa, en xeral os malditos, os simbolistas franceses que son a miña paixón. Eu non lía en francés. Bueno, lía traducións, e logo ocurriu que cando estiven en Santiago, en Hispánicas, tiñamos a posibilidade de marchar como Erasmus a Francia, a Universidade da Borgoña. Entón pedí esa beca e marchei sen saber... Bueno, eu creo que xa estivese en Francia, xa estivera en Francia algún verán, lembrome, sí, pero sabía moi pouco francés. Pero lembrome de algúns veráns en París, na Cité Universitaire, no campus, con algunha amiga miña e tal, de máis nova, aos 18, 19, e logo xa marchei como Erasmus e quedei ali, fixen ali, encadei bolsas e fixen o meu doutorado ali, sí. Chegaste a ser editora literaria dunha... Sí, bueno, eso foi moi a posteriori, estando eu xa en Madrid, que un exprofesor meu, que foi tamén o meu traductor de algunha das miñas novelas, pediume de facer unha colección. E fixeno dende España, pero claro, sí, coordinamos as editoriais, bueno, a verdade foi un proxecto maravilloso. O que pasa que, como ti ben sabes, a edición é complicada. Claro. Que teña visibilidade por enriba en Francia, que é un mercado tan enorme, foi porque complicado. A colección de que era? De narrativa contemporánea, española, hispanoamericana, traducido francés. Sí, sí. Como ves esa cuestión? Porque, claro, Francia efectivamente é un mercado literario moi potente, tanto a nivel de producción como de recepción. Sí. É dicir, dos lectorados máis importantes de Europa, sí. Pero que tamén ten unha canteira enorme, ademais de escritores de moitísima calidade, ¿no? Sí. E que aparte teñen moita penetración no mercado. É dicir, en español, os que venden ao final son os máis, vamos a chamar, comerciais, pero en Francia non, en Francia hai escritores moi potentes que teñen o gusto do público. Véndese moitísimo. A verdade é que ser escritor en Francia é algo moi bo, unha sorte, non? Bueno, non ten nada que ver co mercado español, nin galego. Porque as tiradas son enormes, claro. Non? Tamén é verdade que, claro, o Ministerio de Cultura francés ten unha atitude de protección grande cara á cultura, tanto os libros como os filmes, etcétera, a música, e iso notase tamén. Pero bueno, tamén porque en Francia sigue sendo, curiosamente, o que me fascina moito da cultura francesa é que ler e ser culto segue a ser sexy, que en España perdeuse completamente esa... Pero antes, eu lembro-me que a xente, mesmo hubo unha época en España, cando eu era adolescente, que eu atopaba que era maravilloso ler e escribir, e que os chicos que lían eran moi atractivos e tal, non? Pasear con un libro baixo brazo era algo moi atractivo. En Francia sigue a ser así, non? A xente presume de ser culto, a xente vai ás librerías, merca libros, vai ao cine, en os cafés falan de libros e de pelis e cousas así, non? Bueno, eu creo que se a cultura deixa ese xeito de estar no mundo, é moi difícil que os países podan contar cunha tradición cultural importante, non? Claro. Que hai que devolverlles un pouco o seu sex appeal, non? Aos libros e á cultura xeral. Pola tua experiencia nesa colección de escritores españois, como é a relación? Porque, claro, tamén teñen fama de ser moi xovinistas, os franceses. Sí. Pero os franceses teñen fascinación polo mundo hispano, de todos xeitos, e latinoamericano. Creo que máis aínda do mundo latinoamericano. Hai unha grande comunidade tradicionalmente de latinos en París, non? De feito, todos os autores do boom viviron anos en Francia, en París e tal, e moitos se quedaron. Entón, eu creo que hai moita xente que está moi interesada pola escrita en español e traducida, claro. Entón eu creo que, de feito, creo que Gallimard e Actes Sud teñen unhas coleccións importantes de literatura en castelán. Eu creo que quizás o maior problema neste caso é que o sitio das editoriais pequenas, sabes? Claro. Que os grandes grupos, ou as editoriais tradicionales importantes, Gallimard, Grasset, Actes Sud, se lo comen todo, non?
quitan toda a atención mediática e os sitios nas librerías e todo iso, non? Iso creo que máis ben o problema. Bueno, e de todos xeitos tamén dicir que falaba dos latinoamericanos, pero bueno, Francia tamén está marcada pola presencia dos fillos dos exiliados, claro, non? Que viven, dende logo, todo o sur de Francia está cheo de fillos e netos de xente que tiveron que marchar. E a presencia da cultura en español está moi patente, non? Non sei se daquela pensabas que ibas a acabar vivindo de ensinar francés. No, a verdade é que a vida dá unhas reviravoltas tremendas, non, nin idea. Bueno, a cousa foi así, non foi buscado, non? Cando me atopei no momento de facer as oposicións, eu pensaba facelas de español, probablemente, pero vin que a ratio de prazas e xente presentada era moito máis baixa en francés, e pensei, pois pode que non sexa mala idea preparar, claro. Se teño que estudiar, podo estudiar no temario en francés, e fíxeno, e efectivamente saqueinas así, claro, porque hai moi pouca xente de francés en todas partes. Pero supoño que, porque claro, supoño que no ensino, claro, xa deixei o ensino moito tempo. Antes había institutos que sí que tiñan francés ou inglés, supoño que hoxe todos teñen inglés, e o francés é como unha especie de asignatura destas super optativas, agora é obrigatoria. ¿No? O que pasa é que non hai profes de francés, porque houve moitos anos en que non o foi, pero é obrigatoria na ESO. Sí. En primeiro e en segundo da ESO, en terceiro, cuarto, optativa, e primeiro e segundo bachillerato tamén optativa. Eu estou nun instituto onde, ademais, estou no único instituto de Galicia onde hai o bachivac, que é o doble bacharelato francés e español. E teño a sorte de dar literatura francesa, cousa que non é unha asignatura que non existe en ninguna parte. Solamente nese instituto. É dicir, que en toda Galicia a única que dá literatura francesa para adolescentes es ti. Son eu, sí. O que queira saber do tema ten que acudir a ti. Sí, bueno, e agora outra compañeira que dividimos no departamento do teu instituto. Sí. Iso permite estar ao tanto do que se está publicando en Francia actualmente? A verdade é que eu leo moitísimas novidades. Aparte, eu sigo tendo amigos en Francia, falamos moito, que están na universidade e tal. E antes de entrar no instituto en secundaria, eu tiña aínda a teima de intentar entrar na Universidade Española, cousa que resultou moi infrutuosa e complicada, no? E tal. Entón deixeino. Pero naquela época eu escribía bastante, ia moito a Francia, frecuentaba moito o hispanismo francés e tal, e facía cousas de literatura comparada contemporánea, no? E tal. E leo moitas novidades. Bueno, a ver, que Francia é moi interesante. Por exemplo, se te interesa o pensamento de xénero, están completamente na punta de lanza do pensamento, do feminismo, etc. Hai moita literatura de pensamento de mulleres moi interesante. E agora viña no tren lendo a Carrère, non? A última novela de Carrère. Bueno, creo que sí, que hai cosas moi interesantes, sí. E sigo lendo novidades. E hai algo, porque, a ver, a literatura francesa sí que eu creo que está tendo bastante traducción, sobre todo no castelán, ¿no? É dicir, agora falabas de Carrère, que publica Anagrama, ou do Fin de Vigan, é dicir, hai unha serie de autores moi contemporáneos franceses que eu creo que está traducíndose en tempo. Ata nos en Aira traducimos a esa maravilla da máis recóndita memoria dos homes, pero non sei se hai algún autor que se está escapando. Se ti como lectora de francés dis, carai, que raro que en español non poida acceder a tal. Pois, bueno, hai cousas, sí, porque todo non está traducido, efectivamente. Hai cousas así un pouco tan esenciais que se coan e que, pois, pode que non teñan tanto éxito. E despois, claro, a mí me gusta tamén, eu leo moito, agora debe ser un tema de a idade, que leo moito ensaio, non? Xa. Por exemplo, eu cando vou a Francia, sobre todo, merco novidades de novela, baixo as no Kindle e tal, pero gústame se vou a Francia, a París, ir a librerías e merco moita filosofía xa de clásica, non? Merco cousas que van saindo de cursos de Foucault ou cousas así de Barthes, que me encanta. Droga dura. E que me encanta. Non son para nada, eu non estudiei filosofía e non son unha entendida, pero o tipo de escrita da filosofía me gusta moito.
me gusta como escrita artística, se queres que che diga, ¿no? A escrita da abstracción me gusta moito. E todas esas cousas, bueno, eso non está nada traducido. Claro. O ensaio prácticamente non hai. Hai as cousas efectivamente que son máis comerciais e un pouco máis así lixeiras, ¿no? E bueno, e poesía non hai nada tampouco traducido. Novela corta, o que se traduce en xeral en España é a novela, ¿no? Que estamos un pouco na dictadura da novela. Agora que falas de Foucault, non sei se leches a novela Laurent Binet, a de La sétima función del lenguaje. Sí, que estupenda. Está traducida, ¿no? Sí, eu lina en castelán, claro, que por non leo. Sí, estupenda, sí. Vamos, eu sempre recomendo, máis famosa outra de HHH, pero creo que é fabulosa. É fabulosa, creo que agora van facer unha serie, unha película, creo, pareceume ver. Pero claro, é gracioso porque, claro, un país onde este tipo de libros é posible, claro. E que a xente os toma de xeito humorístico, ríen moitísimo con este que ridiculizan aos seus pensadores e tal, claro. É maravilloso. Sí. Bueno, seguimos indo cara atrás, bueno, despois desta época, no 2000, creo que no 2005, ¿no? Cando te vas aos Estados Unidos. Sí. Como é isto? Que de repente apareces de directora do Instituto de Cervantes. Pois mira, o ano anterior, que esqueciches, o ano anterior estive nun ano na Academia de Roma, na Academia de España en Roma, un ano escribindo. Cunha bolsa, non? Cunha bolsa. Que foi tamén unha maravilla. Si, esa é a bolsa que quere todo o mundo. Sí, é verdade, que é un soño. Creo que o mellor ano da túa vida seguro, porque é un privilexio enorme, ¿no? Vivir ali naquel convento, no Trastevere, impresionante. Pero bueno, entón volví a Madrid e así, non sei como foi o tema, de repente chamoume César Antonio Molina, que era recén nomeado director do Cervantes, e propúxome ir a Albuquerque. Eu non tiña ni idea de onde era Albuquerque, crin que era en Grecia ou algo así e tal. E dixen, eu dicía entón sempre a todo que sí. Eu fui a velo, dixen, bueno, vale, sí, e tal. E logo atopeime efectivamente que era o lugar máis remoto do mundo. Estaba no medio do deserto. E para chegar e ir e volver era, xa non me lembro cantas horas, pero 2 avións, é moi caro. E bueno, o sitio é moi especial. Ti falabas de Breaking Bad, pero é que era así, Era unha novela tipo, unha película de Tarantino totalmente, ¿no? Cos coches enormes, así moi baixos e tal, os chicanos, a xente con armas, e a xente moi extravagante tamén, ¿no? Era un pouco, creo que se dicía que a xente escapaba, os que escapaban de calquera cousa ian a Albuquerque, ¿no? E tal. Estábamos ali todo o máis raro do país, e tal, os maiores excéntricos, estábamos aí reunidos. A verdade é que pasámoslo bastante ben. O que pasa que eu renunciei, estive en 2 anos e renunciei. Porque, a ver, 2 anos en Albuquerque son como 10 en Londres. Claro, é a sensación de que o tempo non pasa, perdes o contacto coa realidade completamente, a sensación de que o mundo vai por outros derroteiros e que ti non tes nin idea do que está pasando en España, non, nin idea. E bueno, ou seja, que foi unha experiencia curiosa. Escribí un libro tamén ali. Claro. Sí. Pero a sensación que dá é que, claro, desde a nosa perspectiva, canto máis te afastas, os Estados Unidos é como se fose un todo, non? Pero despois daste conta que, lógicamente, un país tan enorme ten como as súas, vamos chamar, peculiaridades regionais, non? Entón, por lo que teño entendido, incluso hai bastantes escritores desa zona, da zona do famoso Southwest, que teñen como uns universos que ni sequera é o gótico sureño, que é outra cousa, moitos que son fillos de mexicanos que escriben, sí, pero que escriben en inglés, é dicir, hai como unha especie como de, non sei se xa daquela existía isto. Sí, existía. A verdade é que era un sitio moi particular, lingüísticamente moi particular, fronteirizo, cun pasado colonial español así remoto e descendentes desta xente que tiñan como unha conciencia de clase moi grande e que eran mesmo racistas contra os recén chegados chicanos, no? Os espaldas molladas, que viñan de México recentemente, claro, no? E tal. Era como un enfrentamento entre os españois e os chicanos, digamos, no? E despois, claro, a ver, en Estados Unidos, e máis agora, sempre houve esa política moi habitualmente do English only, non? Entón o español estaba visto como algo residual, de baixa estofa, etc. A cultura, entón, en español era moi
pouco habitual. Había algunha xente que escribía, e nós intentábamos, dentro de Cervantes, facer cousas con chicanos que escribiesen en castelán, traer a xente que reivindicase, falábamos moito da realidade lingüística, por exemplo, de España, ¿no? E tal, de como había unha convivencia entre linguas, e como había unha grande valorización das culturas periféricas, das literaturas periféricas, pero claro, era moi complicado, porque tiñas que combatir uns dictados sociais moi duros, económicos, uns presuicios moi establecidos, ¿no? Pero bueno, había xente interesante, pero en xeral, curiosamente, a literatura chicana en xeral, que había Junot Díaz, non, por exemplo, que gañou, creo que non sei que gañou, si o Pulitzer, creo que sí, escribía literatura chicana, pero con lingua base en inglés, introducindo modismos e léxico castelán, o sea, bueno, español, pero ao revés era moito máis raro. Claro. Pero bueno, aí non teño ni idea do que está pasando agora. Pode que as tendencias estean revertindo, aínda que no, imagino... creo que é así tamén, Claro, imagino... xente que escribe en inglés, pero con ese punto claro, desa herdanza mexicano ou que sexa. Claro, que falan dunha realidade mexicana, meten léxico, pero a base lingüística é inglesa, claro. E bueno, bastante interesante, a verdade, bastante interesante, sí. Eu a verdade é que nunca estive a favor da pureza de nada. A mezcla me parece moi interesante, claro. Volvendo un poquinho a túa literatura, antes comentabas que ese libro de Rimbaud, que é unha especie como de flash, ¿no? Que te cega, pero non sei despois na túa literatura se hai outras figuras que son como especie de piares, é dicir, que non escribirías se non leses algún deses autores ou autoras. Bueno, é curioso porque eu creo que os grandes enamoramentos literarios ocurren na adolescencia. Claro. Eu sigo tendo os meus Antóns, que eran os Antóns que descubrín por entón. Logo, gustaronme cousas, máis ou menos, pero non foron tan impresionantes como aqueles fogonazos, non? Está Rimbaud, dende logo, e, por exemplo, eu sou unha grandísima admiradora de Duna Barnes, a autora modernista estadounidense, que escribiu un libro maravilloso que se chamaba O bosque da noite, non? E que é unha novela, bueno, a mí pareceme a novela máis maravillosa do mundo, porque é unha novela con unha estrutura orgánica, non? Que vai fluindo con personaxes que falan entre eles. Claro, a ver, é contemporánea de Joyce, non? Claro. É unha novela moito máis corta, máis lexible que o Ulises, pero que sí que xoga coa estrutura e coa forma, non? A mí encántame, gústame tamén moitísimo, tamén é un namoramento adolescente tamén, Jane Bowles, a muller de Paul Bowles, que ten uns contos maravillosos, e unha novela que se chama Dúas damas moi serias, que tamén é maravillosamente moi surreal e innovadoras. Eu creo que as mulleres que escribiron antes tiñan que ter un punto sempre tiñan un punto moi transgresor, porque sí que escribían dende fora do sistema. Claro. Porque efectivamente non herdaban non podían recoñecerse na herencia, no herdo literario establecido, e tiñan que buscar as propias fórmulas formais e tamén temáticas para falar de algo que era novo, non? En xeral eran mulleres que todas acabaron moi mal, pero bueno, claro, que non acaba mal nesas circunstancias. Eran en moitos casos lesbianas, ou alcohólicas, as dúas cousas, etc. Porque, bueno, é o que falábamos, o tema de tomar a palabra e de significarse nunha situación tan hostil é complicado tamén, non? Entón, os produtos, esas obras que saíron dali, eu creo que non están superadas para min por ninguén, non? Despois, claro, a ver, teño outros autores que me encantaron sempre. Máis recente, por exemplo, eu son unha grandísima admiradora de Bolaño, das grandes novelas de Bolaño, máis que dos contos. Me interesaba moitísimo ese concepto de novela moi grande, casi coral ou con fragmentaria, onde un non entende moito a estrutura ata que rematou de lela, o que imita o noso, ou intenta reproducir o
o teu autor, como se chama? O de A memoria dos homes, non sei que, non sei cantos. Sí, esa, a máis recóndita memoria dos homes. Iso é. Que esa De serie Mohamed tamén, en Bugarsar, sí, un novelón que sí, bolañesco, claro, véselle de unha maneira explícita ademais, empeza cunha cita de Bolaño, Bolaño, claro, a ver a bolañesca, que decir, creo que eso marca moitísimo. Eu creo que era Vira Matas quen dixo que Bolaño abrira unha ventá ás novas formas e que había que ver onde nos levaba. Aínda non se sabe, non? Sí, Bolaño creo que está en boga. Aí atrás non sei quen escoitei dicir, no, Bolaño xa pasou de moda, pero claro, encontraste como... Eu agora estou lendo un peruano que chama Gustavo Faverón, sí. que non sei, Bolaño... Bueno, pero... de Minimosca, é maravilloso. Sí, maravilloso. É un bolañesco, claro, vamos. Claro. Pero bueno, non, fíxate que morreu hai tempo. Non están saindo tantas propostas de cando en vez aparece alguén. Porque claro, é un camiño que non é fácil, non? Non é fácil, pero que claro. pero xa está morto, é dicir, cando estás morto é máis difícil ter discípulos. Sí, bueno, o quero que decir, pasa cando que... morres tan novo, que quero decir. Sí, bueno, tivo, non sei, un momento, eu creo que agora ten unha repercusión enorme, sí. Mesmo no mundo anglosaxón, cando eu estaba en Albuquerque, saían no New York Times, facíanse homaxes, era un superventas tamén ali, non? Eu creo que mesmo Patti Smith manifesta sempre que é unha grande fan e todo iso, non? E moitas celebridades. Eu creo que Bolaño foi importantísimo. O que pasa é que ser seguidor de Bolaño ou emular a Bolaño é moi complicado. Porque pasa como co Cunqueiro. Se o emulas moito, acabas imitando. Sí, entón, claro, son autores que hai que tener certa distancia. Claro. Pero tamén cando detectas, igual que se detecta Cunqueiro en Ferrín, por exemplo, sí. A este que che digo, este Faverón ou Nosar, está aí, é dicir, unha vez que detectas a Bolaño é imposible, non? É imposible, ves que está fascinado, é dicir, unha fascinación, sí, non? Sí, é contagioso, non? Sí. É algo que non te... O que pasa que é certo que son autores eses que se les moito e empezas a escribir, é moi fácil que acabes parecendo un imitador deles, non? Sí. Pero bueno, sí, é un autor maravilloso que creo que temos que examinar o que pasa nas próximas décadas e a influencia que vai ter a longo termo, non? Xa que falamos de Cunqueiro, e con iso non che dou unha pista, pero hai algún autor ou autora galego que realmente che influise na tua... Pareceme maravilloso, adoro a Cunqueiro. O que pasa que teño as miñas dificultades con Cunqueiro. Justamente acabo de rematar onte a biografía de Ribero Tarabillo, non sei se a liches. Non a limpio teño pendente. Sí, bueno, a ver, é fascinante, non? Era un personaxe interesantísimo. É moi simpático, moi riquiño. O que pasa que é un autor maravilloso. Eu creo que, efectivamente, o tema político a mí resulta un pouco molesto, non sei, ou preocúpame un pouco, non? Que foi contemporáneo da... O sea, que viviu o 36, non? Sí, claro. E, bueno, non sei si se pode escribir determinadas cousas tendo vivido aquelo dese xeito tan cercano, non? Non sei. Como eu che falaba do meu avó, quero dicir que creo que non se poden dar leccións de moral a ninguén sabemos como podemos evolucionar ou non se pode interpretar a vida da xente. Pero bueno, a mí preocúpame un pouco, efectivamente, a posición ética de Cunqueiro, aunque gústame moitísimo literariamente. Autores que me encántame Lois Pereiro, eu son lectora de poesía en galego, sobre todo, non? Encántame, dende logo, tamén os cancioneiros. Nos, en filoloxía, estivemos toleados co tema dos cancioneiros galego-portugueses que deixaron tanta traza na literatura contemporánea, claro. E despois, a ver, eu teño que recoñecer que admiro moitísimo tamén a Maloro Rivas, non? Que é un herdeiro de Cunqueiro tamén. Non? Claro. E bueno, que vas te podo dicir? Eu estive lendo moitísima xeración Nós últimamente, estos 2 últimos anos, así, outro autor que morro por el é Otero Pedrallo. Otero Pedrallo, ao principio, teño que recoñecer que sen telo lido non simpatizaba moito, porque tiña a idea dele como de un grande patriarca, así un pouco misóxino e tal, conservador, pero claro, cando entras na súa obra tan completamente posromántico e devorador, non? Ten todo, ten como mesmo un espírito centroeuropeo, non? Así, bueno, pareceme maravilloso, creo que ten unha obra que
non lle envexa nada a moitos dos grandes nomes europeos contemporáneos, non? Entón, aí andamos. Unha faceta que me interesa moito da tua trayectoria é a importancia dos premios literarios na túa obra. É dicir, no sentido iso, antes falábamos que te presentaches o Ateneo Joven e o Ateneo Normal de Sevilla, ¿no? Tes outra frente ballester. Estou falando en castelán, en galego, insisto, Blanco Amor, yo tengo Galicia xa extinto. Que opinas ti dos premios no sentido de como catapulta dunha carreira literaria, como asentamento, incluso mellor dispes, este texto necesito que alguén mo premie porque como que un xurado externo mo valida, non sei cal é a tua relación cos premios, ou simplemente porque necesitas pasta. Sí, eu creo que en xeral adoita ser ese o caso, non? A ver, eu non son... pareceme un mal menor, non? Por dicir algo, non me gustan os premios en xeral, creo que en un mundo ideal os premios non terían que ser necesarios, os libros terían que funcionar sós, promocionarse sós, os editores tiñan que ter tamén unha defender os libros mellor, pero é verdade que cando gañas un premio parece que os libros van acompañados por un espaldarazo de crítica ou de prestixio que non tes cando publicas os libros sen nada, non? Despois está o tema dos cartos, en un mundo en que os adiantos prácticamente xa non existen, non hai adiantos, é dificilísimo sacarlle un carto a unha obra, prácticamente imposible. É o único xeito de sacarlle algo de contrapartida económica a un traballo que é traballo, que son horas metidas niso, non? Pero creo que francamente non deberían de ser necesarios, pero neste sistema que temos, por desgraza, é así. E despois os premios son solución para algo, son solucións temporais. Mesmo os grandes premios, bueno, a ver, o AENA pode que sexa outra historia, pero os premios, eu teño amigos que gañaron o Nadal, o que quedaron finalistas do Planeta, o mesmo que gañaron no Planeta. O problema é que iso son moitos cartos un ano, pero a vida está feita de moitos anos e tes que continuar a gañar cartos. Claro. A menos que te metas xa nunha esfera de un número de ventas que se consolide, pero eso adoita ser moi complicado. Entón, eu creo que solución non é. Eu creo que a solución é ter un editor que te sexa fidel, que crea na túa obra. Que iso é o grande soño dos autores, é super complicado, moi complicado. É verdade. Hoxe na literatura en castelán vivimos unha época casi de dominio absoluto dos axentes literarios, ¿no? Como editor coñezo varios e sei o moito que influen e como incluso influen non só no sistema senón na propia carreira dos seus administrados. Non sei se ti tivelles axente literario. Eu tive moitas axentes, agora non teño. A ver, eu creo que tamén creo que ten que ver co perfil do autor. Non creo que funcionen tamén con según que autores. Pero, a mí, por exemplo, personalmente non me funcionaron moi ben. Quero dicir, eu creo que os premios foron idea miña, de presentarme a tal premio, presentarme a tal outro, as editoriais sempre seguín coas mesmas, cambiei foi por premios ou por cousas así. Non creo que fosen moi influentes no meu caso. Pero eu creo que tamén depende, claro, o tipo de obra ou o tipo de autor, non? Eu sempre tamén penso que cando as obras son un pouco complicadas ou non habituais, o problema de ter un autor, un axente, é que introduces aínda outra barreira máis no proceso, nun proceso que xa é complicado. É moi complicado que o editor entenda o libro e por enriba, si ten que entendelo o axente, explicarlle ao editor, pois xa é imposible. É como o teléfono, non? O que chega ao editor xa non sei o que é. Claro. Entón, as veces case é mellor directamente que o autor yo explique ao editor, non? Que contarlo a outro que entenda as cousas a mitade e vai contar outra cousa que non ten nada que ver, con moi pouco convencimento porque non entende nada, non? Non sei se me explico. Sí, perfectamente. Sí. Entón, non sei. No 2016 é cando inicias esta etapa que está prácticamente aquí posta, ¿no? É dicir, cando volves ao galego polas túas propias mesmas palabras. Pero hai unha cousa que me interesa que tes comentado varias veces
que non só que consideres que o sistema literario galego é distinto do castelán, que iso é evidente, senón que escribir en castelán e escribir en galego a nivel de organización e de incluso de ambición literaria cambia a túa maneira de expresarte. Aquí tes a oportunidade de volverlo a contar, iso que tes aí. Bueno, a ver, a toma de decisión de escribir en galego foi, a min chegoume como algo evidente, non? Eu volví a Galicia e pensei, non podo vivir en Galicia e escribir en castelán para Madrid, que é ridículo, non? Teño que tomar unha decisión e bueno, poñerse a escribir prosa en galego para min foi un esforzo, porque non hai libros de sintaxe galega, non? Tens que crear o teu propio estilo en galego a forza de ler, pero tamén a forza de escribir, non? E bueno, a verdade é que o proceso foi maravilloso. Eu agora, non sei se... O sea, eu estuve escribindo en galego, estou disfrutando moitísimo, sigo escribindo en galego. Onde estive vendo o reportaxe de A Fondo de Cunqueiro, e Cunqueiro falaba deste tema hai moitos anos, dun xeito moi interesante, que dicía que el prefería 1000 veces tamén escribir en galego que en castelán, porque en galego aínda era como que se estaba creando a prosa en galego. Entón, un tiña moita maior liberdade. En cambio, en castelán é como que estás un pouco como limitado polas normas e polo como que estás moito máis castrado. Eu síntome tamén moito máis libre en galego. E creo que de algún xeito que non entendo moi ben, creo que como eu escribo, o meu ritmo interno de escrita se acomoda moito máis ao galego que ao castelán, curiosamente. Mira que eu escribí moitos de libros en castelán, pero síntome moito máis cómoda aquí, é máis libre. E bueno, a ver, si miras os autores galegos que escribiron en castelán, o grande que Valle Inclán, por exemplo, ao grandísimo castelán de Valle Inclán está provocado porque o seu trasfondo era galego, clarísimamente. Cando se volve a ler, eu lo volví a ler últimamente, e te das de conta de que está completamente calcando esas estruturas, mesmo os hipérbatos e tal, que dan ese castelán tan arcaizante, tan fermoso e tal, iso porque se está traducindo completamente. Ese léxico tan arcaizante que os madrileños flipan, está pillando verbas do galego todo o tempo, non? Mesmo Cunqueiro ten un castelán maravilloso, pero tamén porque é un castelán moi calcado do galego, non? Entón creo que mesmo a xente que escribe, bueno, xa vese clarísimamente, mesmo cos castelanofalantes galegos falan un castelán completamente distinto aos casteláns de Murcia, non? Entón eu creo que temos aí un sustrato que mesmo se non somos conscientes está aí, e que herdamos, e que mesmo se rexeitamos en algún xeito en algún momento, está aí. E volver ao galego é como un acto moi natural que reconecta con un montón de cousas que están aí. Non sei se así respondín. Agora sí. Coa seguinte pregunta xa acabas. A ver. Porque outra cousa que me interesa moito é que dis que o sistema español é casi sota cabalo rei, é dicir, que a nivel temático, expresivo, de universo, que non hai escapatoria. Non sei moi ben, primeiro, cal é ese marco no que ti recoñeces a literatura. Supoño que en castelán pero española, non tanto latinoamericana. Primeiro, non? Sí, é verdade. Bueno, tamén non sei que che dicir. Creo que está moi influído ou vivindo así o mundo literario español, que está moi influído polas modas, polo que se leva, polo que se ten que escribir, non? En cambio, para mí a literatura galega sempre foi como unha morea de personalidades todas bastante excéntricas e cada unha facendo o seu dun xeito bastante disparatado. Se miramos un pouco a historia da literatura galega, son todos do seu pai e da súa nai moi extravagantes, non? É unha literatura moi extravagante no sentido de periférica, pero ademais moi individualista, non? E moi ademais religada moito máis que a española, co exterior, coas vanguardas, coas búsquedas e a experimentación, non? Históricamente. Eu creo, por desgraza, dende que me puxo a escribir en galego, que hai un movimento de influencia do mundo español no mercado galego, para mal, que se están importando as tendencias comerciais da literatura en español, non?
que hai unhas cousas que de repente todos temos que escribir do mesmo xeito, e hai unhas cousas comerciais que de repente se están a escribir en galego, non? Iso é unha cousa que non está ben. Pero bueno, supoño que é inevitable porque é o mercado, son as leis do mercado, non? Pero eu creo que justamente o que nos facía especiais era esa liberdade absoluta histórica de estar a construir algo con poucos vídeos, ¿no? De facer e de inventar, ¿no? E de non deixarse influenciar polas correntes dominantes, ¿no? Lo mayoritario. Bueno, a mí eso é o que me atraía, é o que me atrae, ¿no? A idea de que ainda estamos a construir unha grande literatura, ¿no? E hai moito sitio ainda para facer. Pero non sei se estás de acordo que aparte diso, do que tú me comentas, de que en castelán hai como unhas modas e unha necesidade de bestsellers, incluso naquela literatura que intenta ser literaria, ¿no? Vaya a redundancia, hai como uns parámetros moi concretos, ¿no? É dicir, facer novela realista, con pouca imaginación, sempre como que a crítica social ten que estar aí pairando, é dicir, que como que para destacar en Madrid tens que facer unha serie de novelas casi galdosianas, ¿no? Claro, bueno, é que efectivamente a literatura peninsular española efectivamente ten unha longa historia de coqueteo co realismo, ¿no? O de imperio do realismo, ¿no? Dende sempre, ata agora. É verdade que agora está empezando a cambiar algo, efectivamente, porque os latinoamericanos están facendo outras cousas. Pero, bueno, eu vía a literatura galega efectivamente como un mundo en que a fantasía ainda era posible, ¿no? A mezcla entre realismo e fantasía, que eu creo que é interesante, ¿no? E creo que aínda é posible, efectivamente. Mira, eu creo que tamén fan moito mal en España, por exemplo, no mundo hispano, o tema das escolas de letras, non? Que teñen unha obsesión co que se pode facer e non se pode facer en narratoloxía, que francamente estraga toda a diversión do asunto, non? Claro, a mí o que me gusta, por exemplo, o que me encanta de Cunqueiro e de Méndez Ferrín e de todos estes, es que se poñen, como son herdeiros da literatura oral, se poñen o narrador por onde lle espeta, non? O sea, fan o que queiren. Non sei, creo que era Xurxo Souto que me contaba un día, creo que era un conto de Méndez Ferrín, me parece, onde alguén contaba que viña un porco bravo, un xabarín e tal, e que amenazaba, viña contra el e tal, non sei que, non sei cantos, e saltaba sobre el, entón lle preguntabanlle, e que pasou? Comeume. Claro, ese é o exemplo da liberdade que temos que reclamar para nós, a liberdade do narrador, de poder facer o que nos pete e de poder combinar voces e tal, ¿no? En ese sentido, sí que creo que a literatura española é supercastradora. Despois poden meter elementos fantásticos, pero non é suficiente. Tamén trátase de como está construída a narración, non? Xa. Da liberdade da narratoloxía, que é unha conquista da narración oral dende hai séculos, non? E que parece que castrouse co tema de poñer por escrito todo as ferramentas, o que se tiña que facer. A nivel de liberdade, supoño que esta novela de Noir Compostela disfrutaches moito, porque é un pouco como exagerada, un pouco así, casi como de xénero negro, pero moi do teu xeito. Parece máis ben que está lendo e digo, bueno, aquí a autora disfrutou moito. Pasou no ben escribindo, non? Sí. É un pouco como a outra cara de Arratole dos Máis, non? Que son tamén 3 estudiantes e tal, estudantes en Compostela, pero moitos anos despois. Bueno, e despois, claro, a ver, é que ese premio moi gracioso xa non existe, pero era un premio efectivamente de novela por entregas que tiñas que facer capítulos moi cortiños. Creo que eran 3000 caracteres, non? Sí, que tiña que ter como un cliffhanger, non? Tiña que claro, acabar en alto porque publicabase no xornal no mes de agosto, entón o día seguinte había que seguir a historia. Sí, e tiñas que facer algo emocionante, entón foi un pouco así como a rompedura de cabeza total, moi divertida, a verdade. Claro, o que pasa é que despois encontrámonos con aquí comeza o mar, que é un... bueno, naquel momento, eu cando linga, mes eu lina, porque eu fui xurado do Premio Blancomor, eu lina, sin saber que é o inicio dunha triloxía, pero é claro, é unha especie como de reconstrucción da Coruña, sobre todo da década dos 80, ¿no? Desde ese mundo que falabas antes, de lo espereiro, da pintura tamén, é dicir, da arte que se estaba eclosionando aí. Claro, que é outro mundo completamente distinto, é dicir, é un desafío literario moi potente, tanto para o lector como para a escritora, non?
É curioso porque eu non me lembro moi ben de por que saiu ese libro. Bueno, supoño que sí, porque eu estaba de volta en Coruña e de repente atopeime que a cidade cambiara moitísimo e que toda a xente da miña xeración moitos desapareceran ou non sei, mesmo o xeito de vivir na cidade era distinto, de repente como o desembarco dos cartos de Inditex de unha cidade moito máis limpa e burguesa, sempre foi burguesa, pero agora dunha burguesía máis acicalada, digamos, non? Mais e bueno, de repente o que pasou é que empecé a falar con xente, empecé a preguntar, empecé a saía pola noite cunha libretiña e un cuaderniño e preguntaba a xente e tal, a xente que quedaba viva e tal, que me contasen un pouco que pasara dende entón, non? Porque entón tiven esa iluminación de que a cidade, que é verdade, está construída sobre un elemento inestable que a auga, claro, e que estábamos todos como camiñando por enriba dun sumidoiro, non? E que inevitablemente iso o que fai é que chama por ti e que é normal que moita xente caese, se perdese, non? Hai que lembrar que, claro, os 80 e os 90 en Vigo tamén, claro, foi unha época, a época de pois efectivamente da movida e tal, da transición, da post-transición, onde había moita droga, o rock, o punk, etcétera, etcétera, e moita xente quedou no camiño, pero claro, é unha historia tamén de enamoramento, de toda esa pulsión, esa enerxía tan grande, creativa e todo iso, non? E bueno, é unha reflexión tamén sobre como cara a onde vamos, non? Que nos estamos transformando, pasar de un pouco da adolescencia e idade adulta, e como te recolocas no mundo. E iso. E bueno, a novela escribina levou bastante tempo e despois tamén pilloume a pandemia polo medio. Claro. Entón tive moito tempo para reescribila unha outra vez ata que... Pero bueno, tamén para mí, aparte de que o contido é moi emotivo para mí, a xente me segue a pararme, en Coruña, a xente me para e me falan dela e tal. Para mí é moi importante, ten que ver co que falábamos antes, o tema da forma, sabes? Claro. Que é unha novela, que é unha declaración de intencións tamén formal en canto á coralidade, a voces que se entrecruzan, que xa estaban en alguna outro libro mío, e que eu creo que o que a mí me diverte facer neste momento, non querería facer unha cousa... É unha novela moi ambiciosa a nivel literario. Para mí, sí. Non é unha cousa que diga, bueno, isto é para pasar o tempo. Non, hai un pensamento detrás de un traballo formal. Non sei se das por terminada esta triloxía. Sí, rematouse, sí. Agora estou a facer outra cousa que non podo contar moito. Non nos contes, pero sí que é certo que rematada a triloxía, non? O que se nota que creaches unha especie como de actualización da mitoloxía coruñesa desde o punto de vista íntimo, non? É dicir, son novelas onde se ve que está aí, é dicir, notase que tes un contacto directo coa propia Coruña, con esas identidades reais e simbólicas, que as explotas e que as pos ao servizo do teu relato íntimo. É dicir, por exemplo, en Tritón, que é a segunda triloxía, aparece un tritón, efectivamente, que o pobre mes está, bueno, non vamos a facer moito spoiler, pero está como escravizado, é dicir, hai como un lévalo a un terreo moi persoal e moi concreto, non? É dicir, non sei se realmente esa era a búsqueda, non? De crear o mellor a famosa gran novela coruñesa, pero desde ese punto de vista, desde esa óptica así como máis íntima. Se queres que te diga a verdade, esquecín, e agora me lembro perfectamente, eu creo que eu tiña a idea de escribir unha novela tipo 2666, unha novela bolañesca, e esas tres novelas tiñan que ter sido unha única novela. O que pasa que non se prestou o tema. Entrouche a ansia, quixeche sacadas... Non sei se foi así exactamente, non atopei moita receptividade tampouco entre os editores. Falei un pouco... preguntei e tal, e todo o mundo me dixo que non publicaría unha novela de 300 ou de 400 ou de 500 páxinas nin de broma, sabes? Que nin de broma, que eso era unha ruína económica. Seguramente ti pensarás o mesmo, non sei. Non. Vale. A que publicaches comigo ten cento e pouco, mira que pouco ocupa. Sí, bueno, sí, pero supoño que é poito peor si fosen as tres xuntas ou 4, non sei, non? Bueno, pero tú tamén xa me viñeses de segundas. A primeira deches ya a Francisco Castro. Sí, é verdade. Bueno, presentei nese momento, non sei, estaría aburrida. Eu podo contalo aquí, pero cando gañou o Blanco Amor, eu chameite e dixenche, sí, porque o Blanco Amor dá a oportunidade de que o autor publique con lle apeteza. Certo, e a ti xa te fichara Francisco Castro, que era director de Galaxia. É verdade, sí.
Pois non me lembro moi ben, pero bueno, os tres libros terían que ser que ter sido Xa. e tal. Eh, bueno, a ver, que en Coruña está todo moi presente, pero eu creo que non solamente en Coruña, eu vexo os mitos e a tradición galega por todas partes, por onde quera que miro atopo algo. Lendo a Cunqueiro daste de conta, e lendo a Otero Pedrallo, bueno, es que atopei unha xoia últimamente no ano pasado, que é a historia de Galicia de Otero Pedrallo, coordinada Sí. por él, con textos de Que seus de ademais ahora risco. podemos falar que Manuel Gago acaba de facer unha edición que creo Sí. que se non saiu está para sair, non sei se ainda non nos Dese- chegou, non? dese Está libro, para sí. sair, sí, Galaxia vai facer porque sabes que este Vale. o ano Sí, de sí, Otero. sí, sí, Entón sí. Manuel Gago fixo unha edición desa historia de Galicia, sí. Vale, pois bueno, é unha cousa maravillosa. Están todos os mitos ali recollidos, que logo retoma Cunqueiro, que retoma Risco, que retoma todo o mundo. Manolo Rivas, bueno, todo o mundo. É Suso Souto. Vas pola rúa e a xente falache destas cousas. Eu creo que está aínda todo completamente vivo e intrincado na nosa sociedade, non? Entón, claro, o tema das sereas, dos tritóns, da mitoloxía do mar, dos barcos que van a Terra Nova e todo iso está por todas partes, non? Eu non fixen máis que recollelo e levalo para o meu para a miña vida, non? Para falar da miña vida ou dos meus pensamentos sobre as cousas, pero é algo que está completamente por todas partes, non? Creo que Cunqueiro dicía na entrevista que vi onte que hai un libro medieval onde estaban recollidas, medieval ni siquiera, do século V, onde estaban recollidas todas as supersticións galegas que había que combatir para uso dos gregos, sí, tal. É o famoso libro de San Martiño de Dumio que se chama para corrixir os rústicos ou de rusticorum correctione. Sí. É que se ese señor levantase a cabeza agora e mirase, está todo, non se corrixiu nada. Está todo super vivo en todas partes e tal. Si ese San Martiño, que é moi famoso, era un pouco petardo, sí, porque xa quería que daquela os galegos fosen cristiáns fetén. Sí, e os galegos non nos gusta ser fetén en nada. Pasaron 20 séculos, non? 15. Sí. Pois quedamos á espera desa nova novela blanca. Moitísimas grazas por acompañarnos nesta conversa. Foi un placer terte. E a xente que non segue nas conversas Biosbardia, ata a próxima. Grazas.